Boba X é unha mochila evolutiva con moitos puntos de axuste, vale? Que agora vou ir presentando pouco a pouco. A Boba X é unha mochila que vai moi ben a partir dos 3 meses, antes podes empregar, pero vai depender moito do tamaño do voso bebé. O panel reduce en ancho, na ponte, ten uns velcros, vedes aí, uns velcros, e corre por esta correa, de forma que lle damos o ancho que precisamos. Axustamos na cintura. Xa sabedes que en bebés pequerrechiños a cintura vai estar bastante alta e a medida que o noso bebé vaya medrando iremos baixando ata a cadeira. Seguinte punto de axuste, a altura do panel. Primeiro reducimos o ancho do panel, agora reduciríamos o alto do panel, que se fai tirando desta correa dianteira. A correa dianteira reduce o tamaño do panel, adaptando o tamaño dos bebés pequerrechiños. Deste xeito. Unha vez que temos axustado o panel, imos ver como se axusta a mochila ao porteador. Ten 3 puntos de axuste máis. Un que reduce o tirante na dianteira, este é moi práctico cando damos o peito, porque afloxamos e xa baixamos o bebé. 2 e 3. Este dianteiro soe nos servir para afloxar e o traseiro soe nos servir para axustar. Antes de colocar o bebé, eu recomendo vos sempre que vos aseguredes de que a mochila está o máis simétrica que sexa posible, de acordo? Entón, nos tirantes, un pouquiño de correa nos dous lados, porque isto vos vai permitir axustar e afloxar con garantías, e ademais que o peche traseiro da mochila estea á altura que vos sexa cómoda para vos. Boba ten un sistema de raíl que permite subir e baixar con moita facilidade este peche traseiro. Agora sí, colleríamos o bebé. Colocamos o bebé co cuíño máis ou menos á altura da metade do cinturón para garantizar que a súa pelvis queda basculada. Subimos o panel, asegurándonos de que quede ben repartido por toda a súa espalda e que o asento cubre ben dende un xeonllo ata o outro xeonllo. Unha vez aquí, xa sobre os ombros, pechamos nas costas e rematamos o axuste, tirando da correa traseira. Se quixéramos tirar da correa dianteira, vedes que a correa non tira. Para axustar, tiramos da traseira. A dianteira vai nos servir para afloxar. Unha vez aquí, asegurámonos de que o bebé queda á altura dun bico, que non se separa do noso peito cando nos inclinamos cara adiante. Estes axustes dianteiros, que tamén axustan o tirante, van nos permitir afloxar a mochila con facilidade se queremos dar o peito, de acordo? E volver a axustar rapidamente cando rematemos. Para afloxar a mochila, para retirar a mochila, abriríamos atrás. Se non chegamos, se o peche traseiro está máis abaixo, o que facemos é ou ben afloxar, de forma que cando afloxamos o peche sube e xa nos resulta máis doado tirar, ou ben abrir e retirar da correa deste xeito. Non suele ser o máis cómodo, o máis fácil, pero é outra opción, de acordo? Unha vez aí, simplemente soltamos, retiramos un brazo, retiramos outro brazo e temos listo a mochila e o bebé.